Greenalia. Greenalia é unha empresa, o 25% é unha empresa galega, donde, bueno, pois aí está traballando a exconselleira de Medio Ambiente durante 11 anos, Beatriz Mato. Ese é o 25% da empresa, o 75% é Altri. Altri é, bueno, pois unha empresa portuguesa coñecida porque ten 3 celulosas en Portugal e unha delas, a Celtello, pois, bueno, contaminou durante moitísimos anos o Teixo. Pode buscar en internet os anos 2016 e 2018 os episodios de contaminación grandísimos que provocou. Bueno, ademais desos, piden axudas para o PERTE de descarbonización de 250 millóns de euros. Agora se están a falar de 200, non? Como se 50 millóns foran... Pero, bueno, mellor para estas empresas, pues 50 millóns non son nada, non? Non o sei. Agora se falan de 200 millóns. Pero para que se lle vean, para que se lle concedan estes cartos, teñen que justificar o principio de non causar un prexuízo significativo a 6 obxectivos medioambientais. Estos é a normativa europea. A 6 deles. Non vale a un sí ou outro non. Non, a 6. E entre eles está a mitigación do cambio climático. Xa veremos despois que mitigación vai haber. Adaptación ao cambio climático. Xa veremos tamén como se adaptan ao cambio climático. Uso sostible e protección dos recursos hídricos e mariños. Tamén comentarei sobre eso. Prevención e control da contaminación. Non vai haber bastante contaminación, xa vos lo comentarei tamén. Protección e restauración da biodiversidade e dos ecosistemas. Isto tamén o tocan, pero ben. E finalmente, eles centranse moitísimo na transición hacia a economía circular. Bueno, van a crear unha nova industria, non? Vai haber reutilización de teas, eu creo que de transición hacia unha economía circular moi pouco, pero bueno. Vamos a centrarnos na ubicación. Falamos de que está na comarca da Ulloa. En Palas de Rei, nun principio, a fábrica querían ubicala tan só na finca de Río Seco, pero bueno, parece que 125 hectáreas lles quedaba pequena. Agora queren expropiar fincas colindantes, que serían en total expropiación sobre 243 parcelas para unha superficie de 360 hectáreas. Bueno, este emplazamento é un emplazamento moi, pero que moi especial. É un emplazamento de afloramento de rochas serpentinistas. Son moi pouco frecuentes a nivel mundial, representan o 0,1%, en Galiza o 0,2%. Son ricas en magnesio, en metais pesados, e o que fan é conformar uns solos, dan os solos unhas características moi selectivas que favorecen a especiación e a evolución de endemismos. Existen 4 endemismos, son 4 plantas que só existen aquí a nivel mundial. 3 de elas están en perigo de extinción. Pero esta especiación non é só a nivel de plantas vasculares, sino que tamén é a nivel de líquenes, de bacterias. É unha zona moi, pero que moi especial.